Cal é o labor de Amarante? Bueno, Amarante somos unha asociación que naceu aquí en Pontevedra hai xa 12 anos e traballamos sobre todo a sensibilización sobre un consumo responsable de todas as persoas que viven en Galicia, que fagamos un consumo responsable na nosa alimentación, no noso xeito de vestir, incluso no tema dos nosos aforros. E que ese modelo pues, este basado no respeto aos dereitos humanos, que exista un salario digno para todas as persoas que producimos e elaboramos todos os produtos que todas e todos consumimos. E logo tamén facemos un pouco de presión ás administracións públicas e ás marcas para que se garantice todos estes dereitos humanos e os dereitos laborais en toda a cadena de producción. Vale. Como conmemorades o Día Mundial do Comercio Xusto? Pois o Día do Comercio Xusto facemos varias cousas. Por exemplo, facemos degustacións de produtos de comercio xusto para que a xente que non sabe que produtos temos e que os probe, para que vexa tamén que non só é respetar os dereitos humanos e salarios dignos, sino que tamén son produtos de calidade. Logo facemos charlas de sensibilización, poñemos a veces proxeccións, depende do día. E logo tamén pues, sacamos todos os nosos produtos á rúa para que a xente os coñeza, pues, para vender. Damos información sobre como se producen estes produtos nos países do sur e nos países tamén aquí, bueno, nos países non aquí, produtos de cercanía, tamén produtos galegos que tamén cumplen todos estes criterios. E logo facemos tamén recollidas de firmas de campañas como agora o que aconteceu hai 15 días o derrubamento dunha fábrica en Bangladesh, que xa levan máis de mil e pico de persoas mortas e entón estamos intentando recoller sinaturas para que a xente lle pida as marcas que isto non volva a suceder e que non volva a haber accidentes en Bangladesh e entón que firmen un acordo de seguridade en todas as fábricas, que se fagan inspeccións independientes e que non exista polo menos máis vítimas mortais nas fábricas que confeccionan a roupa que todas e todos vestimos. Vale. E cales son as bases do comercio xusto? Pois o comercio xusto se basa en varias cousas. Os principios básicos son que exista igualdade entre homes e mulleres, que as persoas que elaboran todos estes produtos teñen un salario digno do que poidan vivir as persoas e as súas familias, que exista un respeto ao medio ambiente, evidentemente que non exista explotación infantil, e que logo tamén todos os beneficios das ventas revirtan na comunidade, ¿no? Pois se hai beneficios das ventas, pois que eso se invirta en proxectos sociais, proxectos educativos e que toda a comunidade se salga beneficiada. Que facemos dende aquí? Nos o que facemos é mercarlle os produtos a todas estas productoras e productores. E adiantamos o 50% da compra para que eles non teñen que endebedarse para elaborar os produtos e cando acaban e nos envían os produtos, le pagamos a outra mitade. E así vamos asegurando estas relacións que normalmente suelen ser a longo prazo, ¿no? Non é mercar un día e non, sino intentar traballar unha relación comercial estable no tempo e que poda desenvolverse a comunidade e nos tamén ter produtos sanos, saludables e con todas estas garantías. Que relevancia ten o xénero no comercio xusto? Pois o xénero é unha parte, casi diría un pilar fundamental, porque a maioría das cooperativas e das organizacións, moitas delas son organizacións de mulleres. E se non existe tamén, porque un dos principios é a igualdade entre home e muller, se traballa dentro de todas estas organizacións e dentro do comercio xusto, para asegurarse de que as mulleras teñan un papel importante e polo menos en igualdade e en equidade cos homes. E sobre todo porque moitas veces no comercio internacional e nas nosas sociedades ainda existe pois un sistema patriarcal, machista, onde as mulleres, por exemplo, pasa aquí no noso rural, moitas veces as mulleres son as que traballan a terra, pero a propiedade da terra a teñen os homes, ou as subvencións lle dan os maridos, e non as mulleres que son as que traballan moitas veces, non? Pois eso tamén pasa aquí, pois, e eso pasa tamén no sur, e intentamos que esas cousas pois non volvan a suceder e que tamén pois teñan o seu peso específico as mulleres porque tamén traballan, non? E logo, sobre todo, tamén hai outra parte importante que é no téxtil. A maioría das persoas que traballan no téxtil son mulleres, non? Existindo tamén unha discriminación porque se asocia a muller coa fabricación de roupa.
e por outro lado a roupa, as condicións nas que se traballan na roupa, na confección da nosa roupa, son condicións moi graves de explotación. Entón, o que estamos buscando dentro do comercio xusto son alternativas a ese modelo de producción e que as persoas que confeccionan a nosa roupa pues, teñan unhas condicións dignas laborais. Non? Hai, por exemplo, paneis aí, non sei se vos fixáxedes, que informan, hai, por exemplo, na India unha organización de mulleres enorme na India que cos criterios de comercio xusto e coa roupa que van vendendo pues van creando escolas para nenas, as están incorporando porque moitas veces as nenas son as que non van á escola porque son os homes os que se benefician e que se pensan que os homes son os que teñen que estudiar e as mulleres as que teñen que quedar na casa. E con os proxectos de comercio xusto, pois isto ya o que se está traballando na India con esta cooperativa e esta asociación que se chama Creative Handicraft, pois asegura que todas as mulleres poidan ter un posto de traballo digno no textil e que as nenas estén escolarizadas. Vale. Estánse a dar pasos para que non haxa traballo infantil en países empobrecidos? Sí, un pouco na liña no que te estaba comentando, pois con estas organizacións no sector do téxtil o que se está intentando é que se elimine a explotación infantil, que as nais que están traballando cobrando salarios dignos poden ter as nenas escolarizadas e que non exista ese abuso que moitas veces hai nas fábricas de que as nenas e os nenos tamén, non? Estén traballando dende moi pequenos. O comercio xusto que garantiza precisamente eso, que xa que as familias reciben salarios dignos, os nenos e as nenas poden ir á escola e non están traballando en condicións de explotación. Ainda queda moito por facer, tamén é certo, sobre todo porque o sistema internacional sigue non controlando este tipo de situacións. Sigue sin controlar este tipo de situacións e o comercio xusto pues, necesita ademais persoas que o apoyen para evitar que no comercio internacional que non existe ningún tipo, moitas veces, de escrúpulos pois, e que miran para outro lado pues, para solucionarlo, subsanarlo e que consigamos erradicarlo definitivamente. En que consiste a campaña Roupa Limpa? Roupa Limpa é... Esta mal chamada campaña, dende a nosa parte, porque é unha mala traducción de inglés, é unha rede de organizacións que estamos repartidas por toda Europa e que traballamos con organizacións dos países empobrecidos, sobre todo de Asia, e traballamos todas en rede. Somos organizacións como Amarante, que é unha ONGD, pero tamén hai organizacións de consumidoras e consumidores, de mulleres, organizacións de dereitos humanos, hai sindicatos, somos un total alrededor de 300 organizacións. E o que facemos, o obxectivo primordial que temos é mellorar as condicións laborais na producción global de roupa. E o que facemos principalmente, tendo este obxectivo de mellorar as condicións, sobre todo das mulleres, porque son casi 85% das persoas que traballan no textil son mulleres, o que estamos intentando é presionamos as marcas para que garanticen en toda a súa cadena de producción que se respetan os dereitos humanos e que as mulleres traballen en condicións dignas. Estamos falando, por exemplo, de como é o caso de Bangladesh, que as mulleres están traballando pois 14, 15, 16 horas ao día. Están traballando ao mellor todo o mes con descanso de 2 días solo o mes. Incluso aínda atopamos nenas de 12, 13, 14 anos traballando en estas fábricas e en estas condicións. E sobre todo, e non sei se se sabe aínda moito, todos os accidentes que están sufrindo en Bangladesh polas pésimas condicións nas que se construyen as fábricas. Hai 15 días se derrubou unha fábrica na que se morreron máis de 1000 persoas. Entre mulleres e homes, non? Entón, o que non se pode consentir baixo ningún concepto é que por traballar e por non ter unha seguridade nas fábricas por intereses comerciais e porque non existe ningún tipo de control que este morrendo pues, persoas por ir a un posto de traballo. Entón, a campaña o que está exixindo a todas estas marcas, que son marcas europeas e americanas, Inditex, O Corte Inglés, Mango, Primark, H&M, Carrefour, todas estas marcas
teñen que asinar un acordo de seguridade en Bangladesh, facer inspeccións para que isto non volva a pasar e que non teñamos esta sangría de víctimas mortais nas fábricas do textil para que nos podamos vestir a roupa que todos e todas levamos, non? E de aí tamén temos que concienciar a todos, a nenos, a nenas, maiores, pequenos, pequenas, grandes, a que non podemos vestir roupa que este producida baixo esas condicións e temos que presionar as marcas para que isto non volva a suceder. E que produtos ofertades? Pois mira, dentro do comercio xusto hai distintos produtos. Temos produtos das organizacións dos países empobrecidos, produtos de Asia, da América Latina e de Asia, sobre todo, que temos son roupa producida en condicións dignas. Temos alimentación, temos, por exemplo, café, os chocolates, que son produtos, materias primas que se producen en estos países. Temos, tamén temos galletas, temos, bueno, zumes, temos un sinfín de produtos bastante variado. E aparte dos produtos todos que traemos das organizacións de comercio xusto do sur, tamén nos apostamos porque tamén existan produtos locais, ¿no?, que se producen aquí en Galicia, porque entendemos que o comercio xusto ten que ser comercio xusto no norte e no sur e que todos os produtos teñen que estar producidos en condicións dignas. Entón, aquí en Galicia tamén xa existen cooperativas que producen con esos criterios de respeto ao medio ambiente, son produtos ecolóxicos, produtos sostibles, hai dende conservas, sardiñas, mexilóns, hai aceites, hai verduras, hai produtos de fresco tamén, non? Que se venden a través tamén das canles de comercio xusto e de consumo responsable, non? Porque hai un lema que se chama soberanía alimentar, onde todas as persoas que viven do campo tamén poidan vivir dignamente, e iso ten que ser tamén aquí en Galicia, porque temos moitas produtoras e produtores de produtos que moitas veces non se lles está dando apoio e que a canle do comercio xusto pois tamén está aí. Que podemos facer a xente nova para cadar unhas relacións comerciais máis xustas? Bueno, o primeiro que sería importante que a xente nova pensase un pouco, mirara as etiquetas, ¿no?, onde se produce eso que se consume e averiguar si esos produtos se fan de un xeito responsable sin que se explote a ninguna persoa, ¿no? E aí, pois, os rapaces e as rapazas máis novas, pois, bueno, podedes ter, agora que xa hai tamén moita información a través de internet, que eso tamén é un gran avance, pois podedes informarmos e tamén podedes difundir outra forma de consumir, non? E podedes ver que estes produtos se fagan dun xeito responsable e cando vayades tamén a mercar os produtos, preguntedes, pois mira, e isto como está feito? Quero saber en que condicións están feitas. E logo tamén facer alternativas de consumo, se pode reciclar, se pode reutilizar, a roupa tía podes ceder a outras persoas que son máis novas que a ti, se poden facer bancos de tempo, bancos de servizos de préstamo, hai un sinfín de cousas moi creativas que a xente nova, que é moi creativa, que se poden facer sin estar pensando no consumo constante de produtos, non? Se pode, bueno, xa vos decía, reciclar, reutilizar, todo o tema da segunda man, e non estar pensando entero o último modelo da Play, o último modelo de roupa, o último modelo de, pues non sei, de videoxogo de X, e se pode, hai servicios de préstamo, se pode ceder unhas cousas, se pode compartir e non ser tan individualistas, non? Que moitas veces a xente nova pois está moi aí no seu e bueno, e o compartir tamén é importante. Que lles dirías ás persoas que opinan que os produtos de comercio xusto son inaccesibles? Bueno, inaccesibles eu creo que non tanto. Non son tan inaccesibles como que necesitamos máis persoas que aposten polo comercio xusto para que puedan estar en máis sitios e tamén, o sea, non máis sitios que os puedan vender, ¿no?, porque hai xente que os consuma. E logo, pois bueno, se aumenta tamén o número de persoas que o consumen, tamén é máis económico logo tamén traer os produtos, non? Porque nós, como facemos
canles de comercialización independientes, traer os produtos moitas veces tamén ten un custe, non? E se hai máis persoas que consumen os produtos, pois tamén eses custes tamén se abaratan, non? É unha lei proporcional en ese sentido. Pero logo considero que os produtos son, a calidade que teñen estes produtos, incluso son económicos con respecto a outros produtos que podemos atopar en outras tendas. Evidentemente, se ti pensas nunha camiseta que vale 6 euros, pois e as camisetas de comercio xusto te poden custar 12, tamén tens que pensar esas camisetas de 6 euros como foron producidas. Se ti cando traballas queres un salario digno e poder vivir dignamente, unha persoa que confeccionou esa roupa que custa 6 euros, pois ao mellor non a que o produciu non o produciu en condicións de vida digna e poder tal, non? Entón hai o mellor que reflexionar un pouco sobre o noso modelo de consumo. Si é necesario consumir tanto e ter o último modelo e ter 400 camisetas, na unha exageración, non? Pero si temos moitas camisetas ou moitos pantalóns no noso armario a 6 euros, pois o mellor igual hai que pensar, pois mira, habrá que ter menos camisetas e menos pantalóns, pero o pouco que temos sabemos que está feito en condicións dignas e non ter o ropeiro renovado cada X tempo, como nos está moitas veces metendo a publicidade, que tamén estamos moi influenciados pola televisión, non? E entón, eu penso que non é tanto de accesibilidade, sino un pouco de responsabilidade, non? E non querelo todo, nin ter tres televisións, nin ter tres coches, porque se nos consumimos a ese ritmo, o resto da poboación mundial está sendo explotada para que nos vivamos a ese ritmo. Entón, eso é injusto, non? É un problema de injustiza. Non podemos, se todas as imaginadevos que se o resto da poboación de África e de Asia quixera ter tamén como a nos tres televisións, tres coches e consumir todo eso, o planeta reventaría. Entón, morreríamos todos, co cual non é sostible o que estamos facendo, co cual hai que pensar un pouco máis e reducir o noso consumo. Pasa por eso e non pasa nada e se pode vivir igual e felizmente. Pois moitas grazas por respondernos a estas preguntas. Nada, a vos.